O faro da Illa Pancha en Ribadeo foi o primeiro reconvertido en aloxamento turístico de España. Os promotores soñaron no á volta de Europa do Norte, onde son comuns este tipo de hospedaxes en edificacións singulares. Inaugurou os seus 2 apartamentos e unha taberna vai para 8 anos na antiga vivenda do Fareiro e nun almacén que quedaron baleiros tras a construción do faro novo ao seu carón. A lanterna que alumeaba desde 1857 perdeu a súa razón de ser, pero a situación segue sendo excepcional, como testemuña o inxente ir e vir de paseantes, locais e turistas. O sempiterno vento, o grallar das gaivotas e o bruar das ondas enseñóranse do ar dos cantís. Estaba isto en estado lamentable, estado ruinoso. Tratamos de manter todo o que é a tipología constructiva, manter o que existe por fora, manter as mesmas fiestas, manter todo, excepto a modificación que se dixe de aquí para poder reconvertirlo en un aloxamento, que é unha cousa que sacamos adiante, unha cousa do patrimonio que temos todos, temos unha cousa reconvertida, temos unha cousa maravillosa. De quitado o verán, as fins de semana de todo o ano están ao completo. O privilexio da hospedaxe inclúe o desfrute da xoia da antiga construción. Unha escalera do siglo XIX, de 1857, cando se construiu o faro, unha escalera de sargadelos, de forxa de sargadelos, son 13 metros de escalera, que é unha auténtica delicia poder subir pola escalera de caracol e ver desde a parte alta unha vista de 360 sobre o mar Cantábrico, que é realmente un deleite poder mirar toda a ría, diante medio alto, que ten unha capacidade adquisitiva moi boa. Eso tamén influye nas zonas onde se alojan, na zona do pueblo, en este caso de Ribadeo. A progresiva xubilación dos fareiros pola automatización dos faros deixa en desuso vivendas e espazos anexos como estes, construcións históricas para as que as autoridades portuarias buscan novos usos públicos. Nalgúns dos arredor de 50 faros que hai no litoral galego, o tamaño frea depende que usos para un investidor privado. A Lei de Portos e Mariña Mercante autoriza calquera que non prexudique a sinalización e balizamento. A Autoridade Portuaria de Ferrol-San Cibrao, da que depende o de Illa Pancha, ten 8 faros máis e 20 balizas, un patrimonio que quere dotar dunha segunda vida como a do faro de Ribadeo. La idea de la Autoridad Portuaria es llegar a tener todos restaurados y todos que se utilicen públicamente. Prior lo tenemos como aula de formación, como sala de exposiciones. Nosotros tenemos un estudio hecho de qué hacer con cada uno, porque cada uno es distinto. Los hay con una edificación anexa importante, grande, que ahí cabe la posibilidad de un destino hotelero. Luego los hay con una edificación mucho más pequeña, pues que pueden ser un centro de origen pues de rutas, de senderismo, desde cualquier localización hasta puntos de observación de naturaleza, etcétera. Hay gente que pregunta y ha preguntado por Punta Candieira, en Cedeira. Esbares es muy grande y Esbares sí que tiene muchas posibilidades de ser un centro hotelero en algún momento. O faro de Cabo Silleiro, en Baiona, dependente da Autoridade Portuaria de Vigo, foi o último en reformarse e converterse nun hotel boutique, propiciado neste caso polo seu tamaño. Operativo desde 1924, compartíano 4 fareiros coas súas familias. A reforma das 4 vivendas xerou 17 cuartos con todas as comodidades dun hotel moderno fronte ao embravecido Atlántico desatado nos farallóns. O traballo de conservación foi tamén aquí prolixo, con especial atención e agarimo á escaleira de caracol de acceso á lanterna e á reconstrución do faro antigo de 1866, reconvertido en restaurante. Majestuoso, pois esta torre que está a miñas costas, coas súas escadas interiores, lo hemos prácticamente preservado, non só por obriga, sino por a nosa aposta, non? De precisamente manter o que xa estaba moi ben feito. Unhos muros que é moi difícil topar en calquer construción hoxe en día, cunhos azulejos hidráulicos espectaculares, cunhas escadas que son fora do normal, pero o faro pequeno da baixo, que nos denominamos Taberna Atlántica, é un sitio que levaba 100 anos totalmente abandonado. Aquí, evidentemente, temos preservado máis a identidade, pero sí é certo que estamos moi orgullosos de precisamente haber restaurado parte do patrimonio que é de todos. Nós, desde logo, vendemos isto como unha experiencia. Non é normal estar aloxado nun edificio como este, que ten a súa historia, un privilexio. Sitos en paisaxes afastadas de difícil acceso, os faros foron orixe de lendas e supersticións e atesouran unha aura poética tan grande como lonxe chega a súa luminaria. Iniciativas como estas están a achegalos aos que na infancia quixeron algunha vez ser fareiros e habitar o faro dos seus soños.